O Goberno de Cambados vai implementar diferentes medidas co obxectivo de acadar un desenvolvemento urbano sostible. A primeira que levará a cabo será a delimitar a velocidade de circulación no centro da vila a 30 km por hora. Entrará en vigor o 1 de xullo. Entendemos que unha medida que é necesaria e que vai contribuir a que teñamos unha mobilidade, unha circulación de tráfico pois moito máis amable, moito máis tranquila e o que é fundamental, que vai condicionar e motivar tamén que podamos reducir os accidentes no centro urbano de Cambados, non? Na vila prodúcese ao ano preto de 60 accidentes. O obxectivo do bipartito é eliminar os accidentes e garantir a seguridade dos veciños. A ver, o primeiro beneficio é unha maior seguridade. Trátase de intentar evitar que haxa accidentes no centro de Cambados, non? E depois tamén que os veciños podan ter máis espacio, non? Para as súas familias, para poder, digamos, disfrutar, non? das rúas, para poder gozar das rúas e prazas do noso concello que, dende logo, préstanse a iso, non? Somos un concello moi fermoso, un conxuntos históricos artísticos que son, dende logo, envidiables e o que temos que favorecer é que precisamente sexan as persoas que nos disfruten dunha vila tan fermosa como Cambados e non os coches. A medida vai enfocada a mellorar a convivencia da vila. Búscase converter Cambados nunha vila máis tranquila, segura e respetuosa co medio ambiente. Por outro lado, tamén, con esta decisión, con esta medida, conseguimos eliminar o impacto medioambiental, tanto o que é na contaminación atmosférica, como tamén no relativo á contaminación acústica, que tamén resulta moi molesta para todos os veciños e veciñas de Cambados. Esta medida irá acompañada dun aumento nos controis de alcohol e drogas para reducir as infraccións. Ademais, o proxecto ampliarase cun proceso de humanización de distintas rúas do concello.